Dende o Departamento de Xeografía e Historia quixemos tamén aproveitar o tirón que ten a novela, a atracción que sinte o alumnado por esta novela, para analizar algúns dos aspectos desta novela relacionados coas nosas materias, coas que impartimos dende o departamento, non? Que son, pois, eso, xeografía, historia, arte, etc., non? Entón, bueno, pois queremos aproveitar para facerlles ver a diferencia por unha parte entre ficción e realidade, non? Porque, como imos falar dunha novela, como realmente unha novela que está moi ben fundamentada e moi, bueno, que as cousas que aparecen nela, digamos que imosles dar a visión de que se pode fiar delas, pois imos comezar primeiro, de todos os xeitos, remarcando a idea de que a ficción é a ficción e a realidade, non? Pero imos traballar sobre todo como traballan os historiadores e as historiadoras, que a historiografía se basea en fontes, e ímolo facer pois analizando as fontes nas que se basea o libro para ser crible, non? Imos tamén mencionar algunha cousiña de xeoloxía e finalmente imos analizar o arte que aparece no libro, que está tamén pois moi ben reflectido, non? Recolle como é unha igrexa medieval perfectamente. Entón, primeiro, bueno, lles comentamos que os contos ou as historias de calquera tipo, do cine, novela, etc., ás veces ensinan parvadas. Como, por exemplo, esta. Puxemos esta imaxe a ver se eran quen de ver que cousas había aquí, non? Que non podían ser. De entrada, falaron do tamaño do ovo, non? Que levan estes homes prehistóricos, pero aínda sen decatarse da principal patada que se mete nesta imaxe, non? Puxemos esta tamén, son películas reais sobre a prehistoria, e aquí tamén, pois, veían a chica que é anacrónica, non? Depilada, tal, o tipo de roupa que leva, peinado, este tipo de cousas sí que as veían, pero aínda non se decataron do principal erro, porque un erro que nos meteron os Picapedra e tantísimas películas que moita xente non o ve, non? Pero o curioso é que entre a extinción dos dinosaurios e a presenza dos primeiros seres humanos, pois hai milleiros de anos. Non é que haxa séculos, é que hai millóns de anos. É dicir, o Cretácico pois remata hai 65 millóns de anos, unha cousa así, e os primeiros seres humanos ata despois do primeiro, o sea, moito menos do millón, vale? O sea, estamos falando de como 64 millóns de anos de diferencia, non? Nunca puideron estar xuntos os dinosaurios e os seres humanos e, sin embargo, a través das películas pois nos meten a idea de que sí. E como eso, bueno, isto que é un exemplo que moi visible, non? O meten en pequenas cousas continuamente, sobre todo os adolescentes, non? E non só anacronismos históricos, senón cousas como, por exemplo, continuamente un globo que se infla con aire dos pulmóns, non aire quente quentado por unha fonte de calor, non, con aire dos pulmóns, fan subir como se tiveran helio, non? Como se tiveran helio ou aire quente en máis cantidade, non? Pero a novela de Elena Gallego, está moi ben documentada. Isto foi unha das cousas que nos chamou a atención, que está, bueno, de feito, ela, en algunha das entrevistas que lle ven eu por internet, comentaba que era unha das cousas que máis lle costaba, non? Documentarse para recoller cousas reais nas súas novelas, cousas, sobre todo, pois galegas, pero eso, que históricamente se poidan xustificar, non? Unha das primeiras cousas que pensamos dentro do departamento foi, vamos a ver, podería haber catacumbas en Galicia. Claro, para que houbera catacumbas en Galicia, das que nós pois, non nos damos conta de que haxa ningún achado, bueno, que non se atoparan, non? Catacumbas, tería que haber cristiáns en Galicia na época en que o cristianismo estaba prohibido no Imperio Romano. Non coñecemos ningunha, pero claro, intentando buscar documentos que demostraran imposible que houbera catacumbas en Galicia, pois tampouco podes, non? Porque realmente os soldados romanos pois xa os había cristiáns no século II, non podes demostrar
100%, polo menos vamos cos coñecementos dunha persoa normal, buscando en internet e tal, demostrar que non puidera haber algunha catacumba que aínda non se descubrira, non? Entón, unha das cousas que aproveitamos para ensinarlle aos alumnos é se podería ver covas con estalactitas e estalagmitas en Galicia. Entón, lles poñemos este mapa e lles explicamos que para que haxa este tipo de covas se necesita unha roca caliza, non? Que é a que se disolve, por de alguna maneira, coa auga e volve a formarse dentro da cova, non? Con forma de estalactita ou de estalagmita. Claro, os solos calizos en Galicia pois escasean, non? Neste mapa simplificado, pois vemos que o que predomina en Galicia é o solo silicio. Entón, lles preguntábamos, isto quere dicir que xa pillamos a Elena Galego e que non podería haber este tipo de covas en Galicia? Pois non, non a pillamos. Sí que hai este tipo de covas. E lles puxemos estas imaxes dunhas covas, destas covas de Samos en Lugo. Unha que é a combinación como entre as galego, que é alta, pero sobre todo polo que se ve dentro do vídeo. A ver se consigo poner a parte na que se ve no interior exactamente eso. As estalactitas e as estalagmitas cortadas, vale? Eso é porque esta cova, está nun terreno particular e non ten especial protección de ningún organismo público. Hai tempo que tiña unha porta de madeira, pero parece que se rompeu e entra a xente e fan pois isto, a verdadeira animalada que é cortar as estalactitas e as estalagmitas para quedarlas de recordo, para que non se califios e tal. Atopamos incluso noticias en os periódicos de que entraron con serras eléctricas para serrar pois estalactitas ou estalagmitas de gran tamaño e de gran peso, que ao final non o conseguimos, está prácticamente destruída. Entón aproveitamos para comparalas con outras covas que tamén demostran que sí é posible que haxe este tipo de covas en Galicia, que son as covas do Rei Cintolo en Mondoñedo, que evidentemente están protegidas. Polo tanto, se ve a enorme diferencia que hai entre unhas estalactitas ben conservadas e unhas estalactitas que sufriron o vandalismo da xente. Isto axuda tamén a facerlles ver a importancia de conservar o noso patrimonio de todo tipo, non? Porque 2,5 centímetros de estalactita leva para formarse, o sea, necesita para formarse entre 4.000 e 5.000 anos. Entón, lles fixemos reflexionar sobre a cantidade de tempo que se necesita para conformar esta preciosidade, para que logo chegue alguén unha gamberra e arranque un trozo, non? Pero a base do libro é os dragóns. Entón, ímonos centrar un ratiño nisto. Existen de verdade os dragóns? Bueno, pois, en principio a resposta é non, non? Pero non deixa de ser curioso que a mitoloxía dos dragóns exista en todo o mundo. En todo o mundo. Aquí aproveitamos para, facerlles ver que os seres humanos temos unha serie de cousas en común, aínda que logo teñamos diferencias culturais, pois a todos nos gusta a música, a todos nos, como nos decían os alumnos, os xogos con pelota, a todos nos gusta pois as cancións, os contos, as historias, Pero é curioso que haxa dragóns en todo o mundo, de Oriente a Occidente en todo o mundo. E máis me decían eles, pode ser, eu decía moi ben, claro, que fora por que se espallen as tradicións, oralmente, non? Porque uns van contándolle a mitoloxía dos dragóns aos outros, gusta e se expande, non? Pero, por exemplo, como eu lles comentaba, na América precolombina xa había dragóns. Antes de que nos puxéramos en contacto os habitantes de América e os habitantes de Europa, xa tiñamos nos dous lugares, sen ter contacto entre nós, a mitoloxía do dragón. O cal eso, pois, é moi curioso. Entón, comentamos aos alumnos que imos ver se hai probas da existencia dos dragóns, non? Se podería facer unha hipótese de que algunha vez existiron. Como traballaría un historiador ou unha historiadora que quixera demostrar con este indicio
da existencia da mitoloxía do dragón en todo o mundo, que quixeran demostrar que existiron en algún lugar, que tería que facer, non? Entón, isto nos dá para falar dos tipos de fontes de información e que información se pode sacar delas. Entón, por unha banda está a tradición oral, non? E hai lendas e tradicións de dragóns en todo o mundo, e concretamente en Galicia. A ver se consigo poñer a diapositiva anterior, que non me di conta de comentar, que isto de aquí é a coca, que é un dragón típicamente galego que sae nas procesións, non, do Corpus, e que actualmente aínda se sigue sacando en Redondela ou Betanzos, non? Pero que antes do século XVIII é que se sacaba en toda Galicia, o sea, non había procesión do Corpus que non sacara un dragón. É dicir, que a lenda dos dragóns está moi metida na cultura galega, non? Entón, que fontes de información temos? Pois unha tradición oral, as lendas que pasan de boca en boca, non? Por outra parte, temos fontes escritas, e a primeira das fontes escritas chámalles moito a atención porque é a Biblia, nada menos que a Biblia. A Biblia no Apocalipse, que é unha das cousas que se fala no libro. Entón, bueno, lemos ese apartado do Apocalipse no que se fala da aparición dun dragón. Isto xa lles chama moito a atención ao alumnado e quedan pois, como moi atentos, non, a como é posible que haxa fontes escritas pois desta importancia que recollan a presencia de dragóns, non? Neste caso, na tradición cristiana, o dragón soe representar o mal, non? O demo, o diaño. E as loitas entre santos e dragóns soen representar as loitas entre o ben e o mal, non? Santos e santas, que tamén as hai. Temos, por exemplo, o Codex Calistinus, do que tamén nos falou Elena Galego cando fixo a súa presentación no noso centro. E o Codex Calistinus pois, tamén presenta dragóns, non? Bueno, o Codex Calistinus ademais é famoso e moitos nenos e nenas o coñecen porque foi roubado, non, da catedral, entón, bueno, pois é un manuscrito medieval que dos máis coñecidos, de mediados do século XII. En el se comenta como os discípulos do apóstolo Santiago pois buscaban un lugar onde enterrar o apóstol, non? Entón, bueno, falaban coa raíña Lupa, para buscar onde enterralo, e a raíña, pois, non era partidaria de darlles un lugar para enterralo. Entón, pois no Codex Calistinus hai bueno, dice o seguinte: oíndo isto os apóstoles varóns e sen percibir a hipocresía da muller, marcharon dando as gracias. Chegan ao monte e descubren algo distinto do que esperaban, pois ao pisar os lindeiros do monte, de pronto un enorme dragón, por coas frecuentes incursións estaban desertas as vivendas das aldeas próximas, saliron da súa garida e lánzase, botando lume, sobre os santos varóns que ardían no amor de Deus, disposto a atacalos e ameazándolos de morte. Mas acordándose eles das doutrinas da fe, opoñen impávidamente a defensa da cruz, obrigan a retroceder o dragón e, ao non poder este resistir ao signo da cruz do Señor, rebenta pola metade do ventre. Iso é o que dice o Codex Calistinus. Outro texto moi coñecido son as cantigas do rei Alfonso X o Sabio, que tamén algúns rapaces e rapazas pues, recordan, que tamén fala de un romeiro, non? Nunha delas se fala dun romeiro que vence o dragón coa intervención da Virxe, non? E logo hai pois, moitos relatos de santos e santas, como por exemplo o de San Xurxo, que tamén sae no libro, é o nome dun dos protagonistas, o sacerdote, non? Isto tamén é unha lenda pois moi coñecida e moi estendida, na que, bueno, moi estendida, pero ata o punto de que, bueno, moi estendida por toda Europa, vale, incluso en Oriente Próximo, e o que fala é dun dragón que tiña tomada unha fonte, bueno, hai distintas versións, non? Pero a grande parte delas é que o dragón tiña tomado unha fonte na que
collían a auga os habitantes da vila e, polo tanto, necesitaban chegar a esa fonte. Entón, a forma que tiñan para que o dragón lles deixara chegar á fonte era darlle un sacrificio, unha persoa para sacrificar un mozo ou unha moza cada día, non? Que escollían ao chou. E así o dragón deixaballes chegar a auga. Había un día que a que lle tocara ao chou ser sacrificada era a princesa local. Entón é o momento non que chega San Xurxo, que era un militar romano cristiano, que mata ao dragón, nalgúnas versións o mata, noutras o fire, ou queda como un cadeliño seguindo ao santo todo o resto da vida, e salva a princesa local, co cal xa os habitantes da vila pois se convirten ao cristianismo. E tamén hai santas como Santa Marta, Santa Margarida, etc. Non? Santa Marta, por exemplo, tamén ten bastante arraigo en Galicia, por exemplo, en Santa Marta de Ortigueira e tal, é unha santa que espanta a un dragón mariño con auga bendita. E logo o máis curioso son os bestiarios medievais. Moitas veces en moitas historias se relaciona a Idade Media cos dragóns, non? E dices, por que meten tanto dragón na Idade Media? Bueno, pois é que na Idade Media creíase nos dragóns como seres vivos, como os elefantes, como os leóns. Entón, bueno, aquí aproveitamos para facer ver aos alumnos que na Idade Media as comunicacións non eran como hoxe en día. Pois fixemos a pregunta, non, de como podían enterarse dos seres que existían noutros países lonxanos, non? Como poderían enterarse en Galicia de que existían os leóns ou de que existían os elefantes, as xirafas. Entón, bueno, falamos destes bestiarios medievais que recollían pois diferentes animais exóticos, pero tamén introducían animais mitolóxicos como se foran reais, non? Entre eles, pois os dragóns. Pero máis importante, unha das cousas que o alumnado descubriu, non? É a carencia de restos arqueolóxicos de dragóns. Vamos a ver, é certo que aínda hai especies de animais que mellor non descubrimos, non? E das que non atopamos restos, e dices ti, bueno, pois poderían tamén existir os dragóns, sí, pero iso sería se existiran nun lugar no que aínda non chegara o ser humano, un lugar apartado, un lugar, pois eso, que aínda non estivera ben investigado, non? Pero claro, é que estamos falando de dragóns en Europa, en Galicia, en América, en sitios moi habitados, destruindo vilas. Entón, isto nos deu para falar de que tería que haber restos arqueolóxicos de dragóns, se existiran en algún lugar, igual que temos restos arqueolóxicos de dinosaurios, que hai milleiros de anos que xa non están nestes territorios, pero hai restos. Como é posible, se existiran os dragóns, que non houbera nin o máis mínimo resto? É máis, dragóns destruindo vilas, destruindo cidades enteiras e que non queden vestixios arqueolóxicos desas destruccións, pois igual que queda pois, de Pompeia, que foi destruída por un volcán, etc. Non? Entón, a importancia da arqueoloxía para constatar todas estas historias que pode haber de que existía isto, existía outro, ou pasou isto, pasou outro. Non? Pero que sí que está claro é que os dragóns están na mitoloxía dos seres humanos por algún motivo, non? Porque ademais todos teñen pois este aspecto que ven neste texto ou algo semellante entre serpe e réptil, non? Claro, hai unha teoría que dice que pode ser que a existencia desta mitoloxía dos dragóns ao longo de todo o mundo, non? Entre seres humanos que non tiñan contacto entre sí, tan parecidas, pode ser polos restos prehistóricos, polos restos de animais prehistóricos, é dicir, que os dinosaurios, a presencia de dinosaurios fosilizados, creou ese imaginario colectivo do dragón, non? Ou polo menos axudou a crealo e a unificalo. En canto á arte, como sería a igrexa de San Pedro que ven no libro? É unha igrexa medieval, fala no libro de que ten case 1000 anos, é dicir, que estaríamos falando como do século XI e, polo tanto, podería ser unha igrexa románica pois do estilo desta, non? Na que pois habería unha espadaña, eu non sei se a autora pensaba neste tipo de espadaña cando falaba, na que habería pois eso, esculturas de dragóns e diferentes molduras e tal. Básicamente románica, pero hai un momento no que fala da bóveda e fala dunha bóveda de crucería, nin sequera unha bóveda de arista, unha bóveda de crucería. A bóveda de crucería xa é máis propia do gótico, non? Entón, quere isto dicir que ele era gallego liouse? Non.
a meirande parte das igrexas son unha mestura de estilos porque os edificios van crecendo e lles van engadindo cousas e os van reformando. Co cal, bueno, pois como a igrexa de Santiago, puxemos de exemplo, non? Que ten de moitos estilos diferentes. A fachada do Obradoiro non é románica nin parecido, é barroca, non? Entón, pois isto é outra cousa que lle dá naturalidade á historia de Elena Galego, que lle dá credibilidade, que seña un edificio que está, bueno, que ten diferentes etapas constructivas, non? Estes serían, por exemplo, bueno, pois poderíamos imaginar aí pois esculturas, os típicos canecillos que aproveitan os escultores para facer todo tipo de imaxes do inferno, etcétera, que aí se recrean bastante, non? Entón, como podería ser o teito da igrexa? Bueno, pois fala de unha doble bóveda de nervios e polo número de dragóns e tal que comenta que hai e demais, pois podería ser do estilo desta, que é a da, esta, por exemplo, este exemplo que estou poñendo é da igrexa de Cambre, non? De Santa María de Cambre, é da transición ao gótico, non? Con estes nervios que no libro estarían pintados con dragóns. E a fachada, pois eso, estaría chea de esculturas, fala de esculturas sedentes, é dicir, sentadas. Esta é a fachada de Platerías, que a veremos cando fagamos a visita a Santiago, e que nela se ve como tanto a escultura como a pintura do románico se empregaban a modo de letras para xente que non pode ler. É dicir, a meirande parte da poboación era analfabeta e estas imaxes o que pretendían era que se puidera ler nelas, que as historias que se contaban na igrexa se puideran ler na pedra ou se puideran ler nas pinturas. Entón, bueno, aproveitamos para ver as características da pintura, que xa as viran na clase coa profesora correspondentes do segundo, pero os de primeiro non. Os de segundo sabían moi ben a lección das diferentes características que tería a pintura románica, non? Pois eso, o horror vacui, encher todo absolutamente e ademais adaptarse perfectamente á arquitectura, non? Ese hieratismo, esa ausencia de movimentos, esa intensidade dos colores, pero que, sin embargo, son colores planos, uniformes, que prácticamente non teñen gradación, non? Como consiguen dar a apariencia de realidade, bueno, máis ou menos, a través do contorno das figuras, con eses trazos escuros, moi remarcado o debuxo, máis que a policromía. Como son máis grandes as figuras máis importantes e máis pequenas as menos importantes, co cal, claro, na loita, por exemplo, dun santo cun dragón, ten que ser máis grande o santo, que é máis importante que o dragón, non? A ausencia de perspectivas, os fondos son monocromáticos en lugar de ter paisaxes, etc. E puxemos esta imaxe de San Isidoro de León porque se achegaría máis ao que sería o debuxo de dragóns e demais, non? Que se menciona no libro, pero que respecta esas características. E, mentres tanto, o arte gótico, bueno, se basea, os de segundo xa o sabían, nos arcos apuntados que permiten liberar o muro, ademais con estes contrafortes, cos arbotantes. Entón, permite abrir vanos moito máis grandes e poñer vidrieiras, non? O aspecto, bueno, este sería tamén un elemento característico do gótico, que son as gárgolas que tamén aparecen no libro. E, polo tanto, os edificios do gótico serían moito máis iluminados. Entón, facendo unha revisión de todo isto, tal como se describe no libro a igrexa, veremos que non ten esta pinta, non ten este aspecto, a pesar de que ten bóvedas de crucería. Parece que a igrexa do libro é máis ben unha igrexa románica de transición ao gótico, na que as techumbres xa empezan a ser, pois eso, de bóveda de crucería, pero aínda mantén o aspecto lúgubre, escuro, de muros grosos e misterioso do románico, non? Sería unha igrexa de transición. Aquí vemos unha igrexa de transición tamén, na que a bóveda de arista ten pintados dragóns.
pero esa é bóveda de arista, non de crucería. Do libro é de crucería, como que mostrábamos antes, non? E xa para rematar aproveitamos para que os alumnos e as alumnas aplicaran os coñecementos de arte románico, sobre todo da pintura, para saber cal destas dúas sería románica e cal non e por qué, non? Esta é unha pintura medieval, San Miguel en realidade matando a un dragón, pero nos vale, a eles non lles aclaramos, e esta é San Xurxo matando o dragón de Paolo Uccello, non? Do Renacemento. Entón, bueno, aquí poden comparar moi ben as características, como hai gradación do color nesta non, polo tanto, estas son colores planos, esta sería medieval, esta xa se acercaría pois á Idade Moderna, hai gradación de color, o debuxo menos marcado, aquí o debuxo pois moito máis marcado, máis sensación aquí de movimento no cabalo, moita máis expresividade, aquí máis hieratismo, a cara do santo non reflicte o que está facendo, o fondo plano, aquí fondo de paisaxe con perspectiva, vale? Bueno, todo isto, pois, e máis, foi o que eles mesmos analizaron, eles mesmas na clase. E tamén comparamos edificios góticos e románicos para ver se colleran as diferencias de estilos que se ven no libro, que se aprecian